non está aquí agora, porque xa vexo que agora mesmo non hai ninguén. Estaba todo o mundo ocupado, Dios mío. E a mí non sei por que collín estas gafas. Vamos a ver onde teño as outras, Dios. Teño as que pegar aquí á cabeza. Ide pasando e ídeme falando, porque si non me falades, dame a impresión de que estou sola. E si estou sola marcho, porque teño máis que facer. Non teño máis que facer, pero agora que estaba aquí, prefería falar con xente, non falar eu sola. Hola, que tal? A ver, quen anda por aí? Pero falademe, escríbideme aí, escríbideme, porque senón non vos vexo así. Se non che vexo, non sei quen é. Fálame, escríbeme que eu vexo vos aquí, que hai alguén aí ao outro lado da pantalla, pero non vexo quen eres. Ai, hombre! Xavier e Pacucha, de primeiros, moi boa tarde, Xavier. De feito, Xavier Veiga Blanco, pensei que non había ninguén. Dixo eu, a ver se é que me fun a engañar de hora, estaba confirmando aquí tamén no teléfono, pero xa eran as 8, dixo, Dios mío, pô, marchou máis xente polo mundo. Hola, Gracia, que tal? Hola, Celi, hola, Carla, desde Portugal. Hola, que tal? Nieves desde Vigo, hola, Nieves, que tal? Moi boa tarde, Pacucha, moi boa tarde, Eva, dende Andorra, pero é de Lugo. Moi boa tarde, dende Andorra, de Lugo. Hola, moi boas tardes, José Antonio Couso, moi boa tarde, Jorge, moi benvidos a todo o mundo. Pois sí que había xente, ves, eu pensando, Dios mío, pois se non se me conecta ninguén. Pensei que ibades todos de boda, porque eu fun a unha boda e pensei que iba todo o mundo de boda, e, a mellor, os era o día de non estar aquí, ninguén, comunicándose. Hola, Mónica Fernández, desde Nigrán, e desde Ordes, Juan Manuel. Rana é un apellido? Bueno, claro, supoño que sí, vai a pregunta que fago, pero nunca escoitara o apellido Rana. Eva López, hola Eva, dende Andorra, son de Lugo, ese Soulín. Hola Irene, boi tarde. Como vai ser tarde se acabamos de entrar no directo? Non levamos ningún minuto. Moi boas tardes, Nusca, hola Manolo. Que tal? Que tal, Manolo? Que tal, José Luís? Desde Buenos Aires, moi boa tarde, un saludiño moi grande para lá, para Buenos Aires, porque ten que chegar hasta lá, que é un camiño tremendo, grandísimo. Moi boas desde Portugal, María. Ai, que chea de xente xa, nun instante. Dios mío, ves? Estás afónica. Que mo está dicindo, Celi? Ti eres moi observadora, Dixo eu, porque ainda non falín tanto. Deixame tomar a manzanilla. Que depois a xente sabe que estou afónica. Pois sí, estou afónica, porque fun de festa. E entonces, pois, estou un pouquiño afónica. Moito cantaches, cantín, doume o frío tamén, entón, moi boa tardes desde Arucas, desde Gran Canaria, que supoño, Joaquín, que estará un tempo fantástico, aínda que hoxe non temos nada que envidiar, porque aquí superamos os 20 grados e estuvo todo o día cantando o sol. O sea, acabaron os ciclóns eses todos e máis os temporales grandes. Hola, María Souto. Moi boa tarde, unha asidua aí sempre, Dios mío. A ver se son capaz de tomar isto, pero que está moi quente. Para que a xente non pense que... Pois falad de vos, para que non se me note tanto o afónico. Sabedes o que noto? Que nestas gafas reflájaseme moitísimo. Non debe de ter o chisme ese antibrillo, porque se me refleja moito todo o que... tal. E non son capaz de poñelas así, porque son moi grandes. A ver, que tal? Quen dicir boa tarde? Boa tarde. Me encontré un tronco para las suculentas. ¿Tienes algún vídeo para ver? Sí, Gracia. Tengo algún vídeo de como se hacen. A ver, eu son unha experta en facer suculentas metidas en troncos. Porque levo moitos anos facendo, porque cando eu empecín nin siquiera había internet para mirar como se facía. Eu facía porque me parecía maravilloso, parecíame precioso, bonitísimo. Entón, son unha experta. E sí que teño, Gracia, hola. Hola, que tal estás? Un abrazo, Monse. Vou a empezar dándole a me gusta, eso está, é un bo comienzo, Nieves, moi ben.
Y pregunto, mis coles de Bruselas las tumbó el aire, aún son pequeñas, no sé qué les pasarán. No te preocupes, a mí tamén me pasou. Enderézalas polas derechitas e apriétale la tierra bien alrededor. E se fose necesario, poñémoslle un tutor. O sea, si esta é a col de Bruselas, poñémoslle un pau e amarrámola para que estea firme. Non vai a pasar nada, porque a col de Bruselas, ao contrario de un repolo ou de unha coliflor ou un brécol normal, que ao mellor en 3 meses ou 4 meses, todo máis, os máis tardíos, que son de 5 meses, a col de Bruselas pode botar hasta 9 meses un embarazo completo de unha persona humana e podeche botar hasta 9 meses sin empezar a dar unhas boas coles de Bruselas, que así pequeniñas vaiches a botar, pero en tutoras. Se ves que o terreno non se fixo as raíces fuertes, poñe un tutor, poñe unha guía para apretalas. Hola desde Valencia, Mila, desde Valencia, moi boa tarde, Mila. Haciendo los detalles para Navidad de Ganchillo. Alicia Fariña, eu quero un deses para poñer no meu árbol de Navidad, deses de ganchillo, porque, a ver, eu non son unha persona que me guste ganchillar, non teño paciencia, casi prefiero poñer ladrillos ou blocks ou facer cemento. Pareceme un traballo tremendo, enorme, facer ganchillo, facer calceto ou así, porque me parece que para min, pareceme que perdo tempo. Entón, unha bola desas eu quería, para o meu árbol de Navidad. Hola, Alan, saludos desde Chihuahua, México. Moi boa tarde. De que es la infusión? Mira, vouche a dicir. Teño manzanilla da casa, que está por aí a flotar. Vou mirar que máis lle botín, porque cheguín tarde e non me dou tempo a preparar todo con xeito. É erva luisa. Ves? Pero está moi quente, non a podo tomar aínda, así que non podo disimular o meu a miña afonía. Hola, desde o Galiñeiro, moi boa tarde, Cristian, sempre un placer falarche porque sempre estás por aquí, estou che vendo pola tele, pero non sei como escribir comando. Entón, pregúntoche desde o móvil. Pois xa son experta, Cristian, porque eu non sabía que me podías estar mirando desde a tele e escribíndome desde o teléfono. O sea, para min eres unha experta. Eu non sabía que se podía facer eso. O sea, que se pode escribir comando, queresme dicir que hai a posibilidade de estarme vendo na tele e escribires comando da televisión para que apareza aquí o comentario. Cuidado, eso é un nivel pro. Eres unha profesional. Hola, acabo de encontrarme en tu directo y estoy aquí. Hola, Rosalía, moi buena tarde, bienvenida a mi directo. E, pois nada, chegou tamén María Paseiro, acaba de chegar, Dulce Sánchez tamén acaba de chegar, Milagros desde Salceda, de Casalas, tamén acaba de chegar. Hola, moi buena está. Desde Argentina, moi boa tarde, desde luego que sí. Ou da bolita. O da bolita de Navidad, pois depois falamos, para que me mandes unha bolita, porque sería para min un orgullo poñer unha bolita de Ali na Alicia Fariña, porque sempre está por aquí tamén nos directos, poñer unha bolita no meu árbol de Navidad. Agora non podo, me están chamando por teléfono. Moi boas tardes, volve a chover? Aquí non é, María. Nusca, que teño que facer cas pipas que recollín? Están a secar agora. E de que son as pipas de calabaza? Supoño, como me posen unha calabaza, supoño que son de calabaza. Pois mira, saludos desde Argentina, Baki. Moi boa tarde, Baki Hanma. As pepitas de calabaza telas que quitar da calabaza, evidentemente, e tes que lavalas. Lavalas por qué? Porque hai que procurar que non teñan ese carne de calabaza entre pepita e pepita, porque senón depois péganse unha a outra, que non hai problema. O problema vai a ser cando as queiras plantar e que che van a nacer moi xuntas. E as calabazas con que nasa unha cada metro cuadrado chegaría. O sea, entón, ponas a secar
enriba de un papel, despois, cando estean lavadas, ben lavadas, para quitarlle todo o limo e toda a carne de calabaza, e ponas a secar sobre papel. E despois, cando estean moi secas, gardalas igualmente en un sobre de papel. Eu nunca as gardaría en sobres de plástico, porque poden ter algo de humedad, e poden coller moho. Ostras, Cris, dime como se fai. Cris Ian. Que dixo Cris que facía logo? Hola desde Bilbao. Hola, Miquel. Que tal? Un saludo tamén para Bilbao. Non sei que foi o que fixo. 9 meses para as coles de Bruxelas. Se non fora que tengo 60 años, que... Ai, que cousas me di esta Nieves. 9 meses, a ver, pero por iso se plantan agora, plántanse agora a finales de agosto, setembro, outubro, noviembre, diciembre, enero, febrero, marzo, abril, maio, xa podes empezar a recollelas tamén na primavera, Se lle vai moi ben, xa che poden dar coles de Bruxelas aos 5 meses ou así, dependendo cando as sementaras. Hola, saludos desde El Salvador. Hola, Alexander. Moi boa tarde. Que viva Galicia. Saludo desde Bilbao. Mis abuelos eran do Currubedo. Oh, Miquel, pois unha aperta tamén. Entonces, eres de por aquí tamén? Hola, que tal? Moi boa tarde. Saludos desde Methuen, Massachusetts. USA. Que lejos. Moi buena tarde. El Big, non sei como se pronuncia eso, Dios mío. Hola, Nuska. Saludos desde Miami. Mi madre, porque hai xente de todo o mundo, Dios mío. Desde Culleredo estános Fernando saludando. Hola, Fernando, que tal? Aquí en Salceda hoxe moito calor. Tamén aquí, Milagros, aquí hoxe tamén fai moito calor. Aquí en Salceda moito calor, moitísimo calor. O da tele, Nuska. Gracias polo da tele. Moi boa tarde desde Villagarcía. Acabo de chegar. Pois chegas a tempo, Ana, porque ainda estamos con saludos. Aquí ainda non empezou a facer ninguén preguntas. Aquí eu, mentres non fagan preguntas, eu saludo. E vou lendo os saludos. Hola, que tal? Non vos olvidedes de darlle ao me gusta, porfa, iso sí, porque non costa nada. Xa que son desmoche de xente, pois dadelle ao me gusta. Non costa nada, non vos vai a costar cartos nin nada. Moi boa tarde desde Villagarcía, acabo de chegar, bueno, tal, moi boa tarde. Hola, Nuska de Portugal, es mi primeira vez en vivo, me gustan mucho tus vídeos. Pois moi benvida, María Belén. Cando fago estes directos, aquí, desde a miña cociña, desde a miña casiña, moi benvidos a todo o mundo. Pois nada, pretendo a mellor pois aclararvos dúdas en directo que teñades das vosas hortas ou dos vosos jardíns ou das macetas ou de algunha planta ou, non sei, de algunha receta ou mellor que tamén teñades ou así. Entón, pois nada, bienvenida, María Belén, ao directo. Hablas moi ben español. A ver, é o meu idioma. Vivo en España, o que pasa que o meu idioma materno é o galego. E o que falo eu é gallego. Pero tamén sei falar español, claro. O que pasa que eu o que suelo falar é gallego. Facedelle caso a Nieves, que está dicindo que, por favor, que lle deades o dedo para arriba, que non costa nada. Dadelle o dediño para arriba, que non vos vai a cobrar nin que nada, nin chica, nin un peso, siquiera. En Begondo e Coristanco, mucho calor. Besitas desde Bergondo. Aquí tamén fixo moito calor, pero en Bergondo fai 2 días choveu a mares, porque aquí choveu un mogollón. Aquí choveu moitísimo. De que país eres? Tienes un acento italiano. Son de España. O que pasa que o idioma de España, o idioma que eu falo que é o gallego, que é de Galicia, unha esquiniña de España, é parecido ao italiano, porque teñen todos a mesma raíz. Entón, son idiomas que se parecen todos. Compartimos moitos lexemas, entón, as familias de palabras
son moi parecidas, por eso se parece ao italiano, ao portugués, porque son idiomas ca mesma matriz, ca mesma raíz, a mesma procedencia. ¿Sabes si la enredadera de la fruta de la pasión se poda en unha época especial? Mira, Mónica, a enredadera da fruta da pasión podela podar en canto che sea molesta, porque non lle vas a facer daño á planta. Si queres conservar os frutos e nese momento que a queres podar está chea de flor ou cargada de frutos, evidentemente, non cortes donde hai moita flor ou donde hai frutos, porque o que cortas non madura. Pero dáse moi ben, o sea, a fruta da pasión, como é unha enredadera, non lle vas a facer daño por podala en ningunha época. Cando che moleste ou se estea facendo con un sitio que ti non queres que se faga con ese sitio, tixeira a cortar. Miro na tele, máis no móvil, porque as preguntas por a tele non podo. Pois teño que... Ese é o meu seguinte paso. Mellorar os directos para que a xente que está mirando na tele... Verdad que as gafas estas fan un montón de reflejos? Eu non me vexo nin os ollos, siquera. Fan moitos reflejos. Como consigues que as túas mazáns non teñan vermes? Iso é unha moi boa pregunta, porque mo fixo moitísima xente. Ela teces de Sito Regal? Por supuesto que sí. Claro que sí, moi ben, María Teresa. É de Sito Regal, claro que sí, fíxoma especialmente para mí. O sea, isto é un lujazo, Se non conocedes a Regal, pois é un artesán que fai cerámica artesanal, pinta manualmente, pesa por pesa, unha a unha, á man, non con estampados, con pincel á man. Se non a conocedes, pois nada, recomendo vos que miredes un pouquiño. Pero esta, como podedes ver, está... O sea, fixoa para min, Ponusca. É por medio de un amigo meu que se chama Aikirindo, hai que ir marchando. Pero, bueno, o que é característico é este tipo de debuxo, estas caras que fai Sito, que lle salen super genial. Sí, a taxa de Sito, pero a manzanilla ainda pela moito, entonces non podo. Eu estou facendo membrillo, moi ben. Teño tamén unha cañota para suculentas. Tes de todo! Celi, tes de todo. Tes membrillos, tes cañota para suculentas. Que tivo que vir en trator. Menudo vicio me meteches. Bienvenida al club. Vouche dicir que se é un vicio do que non se sale. Sempre máis. Sempre vas a querer máis. Mira, é que estes días estuve un pouquiño liada con cousas que non teñen nada que ver con redes sociales, pero teño que retomalas. Teño vídeos pendientes. Un deles é volver a facer outro vídeo que teño tamén aí unhas cañotas para poñer suculentas en cañotas. A ver, penso que non vou a enseñar nada que non teña xa no vídeo que xa teño sobre suculentas en cañotas. Cañotas, para os que seades castelano falantes ou que seades de outro país, cañotas son... É que son cañotas en castellano. Axudademe! Como se di cañota? É unha parte dun tronco de un árbol que está como medio descomposto, que está como podrido, que é unha cañota, un tronco, pero é que un tronco é sano. Unha cañota é un tronco de un árbol que está medio podrido e a súa parte interior está como descomposta. Entón, nesa parte interior metemos suculentas. Entón, pois eso, tronco, é unha nuez? Non, Ivette, é unha parte dun tronco dun árbol que foi unha rama ou que foi unha raíz de un árbol que xa está morto, entón está medio podre. E eu aproveito porque as suculentas, como necesitan tan pouquiños nutrientes, chega a descomposición da madeira para seguilas nutrindo durante anos. Por iso eu utilizo as cañotas. Un tronco podre. Claro, Susi, pero un tronco podre sigue sendo en gallego. Como lle explicas raíces del árbol podrido? Está ben, eso está ben, son as raíces. Pensei que había como un nombre específico, unha cañota podre furada,
para dicilo en castellano, pero bueno, un tronco hueco, como nos di aquí Fina, moi ben. Estás moi favorecida con ese vestido. Oye, Alicia, que sepas, veño dunha boda, non me dou tempo nin a quitar as pinzas, Dios mío, veño así, a canto que tiño o vestido de ir á boda, porque claro, parecíame moito, dixo, vai-me a ver a xente así tal, pero sí, bueno, gracias a todo isto. Vamos a ver, que había por aquí unhas preguntas, e olvidáronseme xa. Que me preguntou alguén como facía para que as miñas masáns non tuveran vermes. Vamos a ver, tomade nota, cando unhas masáns teñen vermes, moitos, porque as miñas tamén teñen, pero a mellor un ou dúas, non todas as masáns do árbol, non pode ser. Si todas as masáns do árbol teñen bichos, é porque hai unha plaga, porque eu teño bichería na miña horta, teño bichos nos repolos, teño bichos nas lechugas, teño caracoles, teño babosas, teño bichos nas masáns, pero unha cousa é que teñas un bicho en cada 10 masáns e outra é que teñas o árbol cruñado de bichos, que non haba ni unha sola fruta que non teña verme, que non teña bicho. Entón, ti tes unha plaga, porque eu se hai un bicho solo, a mí dame igual, que coman o bicho. Esa masán, e cando cae ao chan de podre, porque sabedes que se un bicho come unha masán, madúrase antes, acelérase como o proceso e cae ao chan. Bueno, pois eu esa masán aproveito e boto ya as miñocas a verme composteira, que tamén teñen que comer, e non me preocupa. E que fago eu para que as miñas masáns non teñan bicho? Diríavos, non fago absolutamente nada, pero a verdade é que o fago todo, porque o principal para ter unha horta sana, unha terra san, que non teña un exceso de bichería para que se convirta en unha plaga, porque bichos ten que haber de todo tipo de bichos, pero o que non podemos consentir é que chegue a ser unha plaga e que os bichos coman toda a cosecha e ti non comas nada. Aí hai un problema, entón hai no que tallar. O mellor para que non haxa unha plaga de calquera bichería é manter equilibrio da naturaleza, porque a naturaleza é moi sabia, e se deixamos actuar a naturaleza sin interferir demasiado na produción de ningún bicho, a naturaleza tende a equilibrarse. Que quero dicir con isto? Si, por exemplo, mirade, eu este ano non lle botín nada, pero nada de nada á horta, que nin siquiera minto, un tallo de xudías, colleronme pulgón, e sí que lle botín xabón potásico, pero cando vin o problema, o sea, a parte de arriba das xudías era totalmente negra, o sea, tiña unha plaga, non é que foran uns pouquiños pulgóns, tiña unha plaga, co xabón potásico que lle botín, a planta resinteuse moito, pero tampouco me preocupou porque xa era final de temporada. O sea, axudinha a planta casi a morrer. Foron cuidados paliativos o que lle botín. Entón, o mellor é equilibrar. E como equilibramos o ecosistema nunha horta? Ou nun balcón ou no que sexa. Primeiro, antes de nada, non abusar nunca de ningún químico. Dame igual que sean químicos comprados, que pode ser que digades, pois teño que comprar un insecticida. E compras un insecticida para tallar un problema que podía solucionar de outra maneira, non sei, tiña que saber cal era o problema, non? Para dicirche. Pero un insecticida non é selectivo. Un insecticida vai a matar o problema que teñas e máis vai a matar todo o resto da bichería. Van a quedar residuos tóxicos na planta na que botastes o insecticida para tallar ese problema. Pero outros bichos van a ir a comer aí. Como non é selectivo, van a morrer todos. E o que vas a conseguir é ter un terreno, ao mellor sí que é fértil, porque non ten que ver ca fertilización da parte de abaixo do chan, pero moitas veces descoidamos a parte aérea. E témola que deixar ser. A naturaleza hai na que deixar ser, porque así como hai, por exemplo, pulgóns, veñen outros bichos que comen pulgóns, o sea, poden vir mariquitas, crisopas, poden vir
calquera outro tipo de insectos que vayan a comer os pulgóns. Pero para iso hai que deixar que as mariquitas vivan, porque se botamos, demos un pouquiño de pulgón, non? No masanceiro, que é moi común que na primavera os masanceiros, cando empezan a botar os primeiros gomos, que normalmente son chupóns, os que nacen dereito das ramas do árbol, nacen como así, dereitos, non? Eso chamase chupóns, que cos anos chegan a ser ramas de árbol, pero dereitas para arriba e van a dar a fruta nas nubes. Entón, os chupóns hai os que quitar. E na primavera suele haber eses chupóns veñen cargadiños de pulgón. Entón, temos problemas. Claro, diximos, vin formigas no meu masanceiro. Se hai formigas, hai pulgón. Claro, porque as formigas van comer o que os pulgóns cajan, o sea, o que excretan. Os pulgóns alimentanse da salvia dos brotes novos. Fan caca. A caca que cajan os pulgóns é o que comen as formigas. Entón, claro que vai haber formigas que se van a alimentar do pulgón. De feito, as formigas van a defender os pulgóns de depredadores naturales como son, por exemplo, as mariquitas, os escarabajos soldados ou calquer outro bicho que coma pulgóns, que hai moitísimos. Pero se lle botamos un insecticida aos pulgóns, porque se queremos atallar o problema, van a morrer os pulgóns e máis os bichos que os iban a comer. Entón, o que fixemos foi desequilibrar o ecosistema. Realmente, para axudar moitísimo a que haxa equilibrio de bichería nunha horta, que para min é o máis importante que ten que haber nunha horta, é bichos, actividade, vida da naturaleza. Non hai maneira posible de dicirlle aos bichos, ás crisopas, aos escarabajos soldado, ás mariquitas, non hai maneira de dicirlle, vinde que teño aquí pulgóns. É imposible. Entón, o que temos que facer é facerlle a vida atractiva, como atraelos. E a única maneira de atraelos é con colores vistosos, con moitísimas flores, e con aroma, porque hai bichos que se guían polo aroma que lle deixan as flores, que desprenden as flores. Entón, temos que plantar na nosa horta, aínda que non comamos, temos que acordarnos de plantar menta, temos que acordarnos de plantar prixel, pero non unha planta. Cando compramos semillas de prixel, veñen en cada sobre, ao mellor veñenche, pois, non sei, 1000 semillas de prixel. Plantas todas. Plantas nun semilleiro e despois separa as plantas, porque, aparte de seren bonitas, porque fan unha mata bonita, o olor que desprenden axuda a evitar plagas das que van a entrar despois nos nosos alimentos e atrae a bichos que poden atacarlle a esas plagas. Entón, vamos a acordar sempre de plantar olorosas, menta, salvia, erva luísa, prixel, albahaca, de todos os tipos. E despois vamos a acordar tamén de plantar flores, aínda que non seades amantes das flores, porque dixades, bueno, a mí dame igual, eu con ter tomates, chéjame. Non cheja. Hai que plantar flores, porque as plantas necesitan polinización e os únicos responsables da polinización van a ser os insectos. Entón, necesitamos que os insectos veñan á nosa horta. Fagamos a vida atractiva, agradable. Entón, vámonos a atraer e vamos a plantar moitas flores, de moitos tipos. Eu teño visto, por exemplo, vídeos e tutoriales de outra xente que fai vídeos así como a min da horta e que che di las 5 plantas imprescindibles en tu huerta para tener un huerto ecológico. Está ben, pero non son esas, Ni son esas, ni son as únicas, o sea, son as que se lle ocurriron a eles dicir en ese momento, porque son as que están de moda ou porque son as que máis se venden en ese momento, porque cando vas a comprar plantas de temporada, hai temporadas que son moi características aquel tipo de plantas, non? Bueno, pois, pero que vale calquera tipo de flor, o que pasa que tens que ter en conta, por exemplo, que si
queres plantar tomates, no medio dos tomates non podes plantar nin albahaca. A ver, si podes facer o que che dé a gana, pero a albahaca crece moito e vas a ter que estar podándoa a menudo. Nin menta, por que? Porque a menta, a súa maneira de crecer é radicular, vai a estender moito as súas raíces e das raíces van a brotar novas plantiñas de menta. Menta, hierbabuena, menta chocolate, que está agora tamén moi de moda, pero cos tomates non, cas cebolas non, porque lle van a impedir o crecimento expansivo das raíces dos tomates. Entón, plantas fabulosas para plantar no medio dos tomates e tal. Atraentes, sí que podemos plantar a albahaca, pero temos que estar a podala continuamente, porque medra moito. Non vamos a interferir no crecimento expansivo da planta. Se a planta quer crecer de tomate, que é o que queremos comer, 2 metros, deixémola medrar. Si, por exemplo, prixel, sí que o podemos plantar, porque o prixel arriba podemos quitar follas, pero abaixo ten unha raíz pequena, como unha zanahoria cativa, delgadiña. Entón, o prixel é un moi bo aliado para plantar no medio dos tomates e dos pimentos, porque non lle vai a impedir o seu crecimento, vai nos axudar moito, tanto que a tuta do tomate, que tanto problema hubo este ano, vai nos a ser decorativa e vai a atraer outros insectos que son polinizadores. Entón, como vou a facer... Como fago para que as miñas masáns non teñan bicho? Non fixen nada. Non fixen nada e fixeno todo. Coido o medio ambiente da miña terra, todo o que podo, non uso insecticidas, e se teño que usalo unha vez o ano pasado, porque tuve un problemón, é moi naquel sitio, así, e un día que non faja vento, para que non vaya para outros sitios. E despois plantar flores e plantas olorosas, super importante. A naturaleza fai un equilibrio no ecosistema e non vai a permitir que haxa plagas, ou sea, unha plaga nun ecosistema, que un ecosistema pode ser unha maceta dunha planta que tes no balcón, eso pode ter un ecosistema aí activo que ten vida propia e que se pode autogestionar el solo. Ou sea, un ecosistema pode ter un tamaño dunha pelota de tenis. E pode ser grande como o mundo, que é un outro ecosistema, non? Pero a naturaleza mesma, se a deixamos actuar, vai se equilibrar. Se interferimos con pesticidas químicos, con herbicidas, despois, claro que veñen plagas, pero a mitad da culpa témola nós, entón, pois, eso. A ver, moi boas, tes razón, eu teño unha mata de menta que agora estorba. María, mira, vouche dar un consello, la menta é mellor ponerle maceta. Bueno, eu teño, cando podo, apañar a pera melón, teño 2 que están... Mi má, que che de preguntas, todas que se me acumulan. Vamos a ver, esperade, aquí... Aí está. Esto fuera. Mi madre que mande preguntas. A ver, vamos por aquí que vin algunhas. La menta é mellor ponerle maceta. Eu teño un bancal especial solo para plantas olorosas e para flores. E está como rodeando todo a miña horta. Aínda encima, nos bancales, no medio da cousa que vou a comer, planto igual flores. O mellor son os tajetes cortos, porque hai tajetes que son cortos e hai tajetes que poden medrar pois hasta 80 centímetros, que son os que se venden agora máis ben por difuntos, é así en noviembre, non? Eses non. Mellor é tajetes dos cortiños, flores, hai tamén como clavel chino, clavel de poeta, que tamén é pequeniño, pero a menta, que dicía aquí a nosa amiga Patricia, a menta está ben poñela, por exemplo, se tes un sitio onde hai erva, que cortas os céspes ou así, está ben plantala no medio dos céspes, porque mira, como é radicular e vai a expandir as raíces e das súas raíces medran máis plantiñas e ti vas a estar seguido podando, cortando eses céspes,
Vaiche aportar un aroma na horta intenso, buenísimo, cada vez que cortas a erva vaiche a resender como a menta, aparte aí as raíces non che van a facer daño, e van a axudar a aguantar do terreno, a ter un terreno fuerte, e non vai a ser como invasiva, como é, por exemplo, que está ahora moi de moda, un tipo de erva que compra moita xente, cúbrelle todo no momento, eu odio, a mí non me gusta nada. O gramón, agora está moi de moda plantar gramón, para mí non hai cousa peor. Unha, porque o gramón, é verdad que se expande rápido, é verdad que é fuerte, que non é como os céspedes de erviña que é moi delicado, é verdad que é fuerte a soportar se unha toupeira pasa por debaixo, fai jalería e as raíces quedan colgando, é verdad que arriba non sufre tanto como a calquera outro tipo de céspedes, pero o gramón a mí non me gusta porque, unha, tens que estar a cortalo moi a menudo, porque despois, se tardas un pouco en cortalo, cando queres cortar moi abaixo, é amarillo, non é verde. Non, como ten un crecimento como plano, e nace con unhas ramas por riba doutras, pois non queda un verde bonito. Segunda cousa, o gramón vai facendo cada vez como máis alfombra, e chega a facer un moufo tan alto que despois hasta non eres capaz de cortalo ben. E a terceira cousa, claro, as toupeiras e os ratos que fan jalerías por abaixo non lle van a... A ver, deixadme quitar a este daqui, afuera. Non lle van a quitar a vitalidade ao gramón, pero despois ti vas andando e fúndense os pés para baixo, porque o gramón ten arriba como se fora unha alfombra, pero o furado que está abaixo faiche fundir o pé. A min o gramón non me gusta. Eu desde logo prefiero erva normal, a erva que nace, esa que lle tendes a maioría da xente moita manía, na primavera nace un tipo de erva, no verán outro tipo de erva, no inverno, a mí dame igual, a que veña xa non quero plantar ninguna. Está genial a erva que nace na terra normal. Ademais, vou vos dicir unha cousa, cando plantades un tipo de erva, porque é esa que queredes na vosa parcela, van a vir pasaros que van a facer caca que levan sementes de outras plantas, o sea, que vos van a nascer outras plantas, fijo, vades a estar sempre... É unha traballeira increíble, o sea, deixade que a erva creza a que queira, ou plantade gramón, a mí non me gusta. E pregúntanos Lola, espera, Nuria, la viruta de hierro o limadura le viene genial a los limoneros. Depende... Nuria, con eso hai que ter cuidado, porque sí que é bo o ferro oxidado, óxido de hierro, non o hierro en sí, pero cando se oxida e se degrada, sí que lle senta ben aos limoeiros. A ver, non aos limoeiros, a calquera tipo de cítrico, porque son un tipo de plantas que teñen unha carencia de ferro, o sea, teñen unha demanda de ferro para crecer e para reproducirse importante, máis que calquera outra planta. Pero non calquera limadura lle ven genial, depende do que sea. Ten que ser ferro sin aleación, porque hai ferros agora que teñen aleacións, pois se é de aluminio tampouco lle faría mal, pero calquera outro metal, ao mellor o que estás facendo é dañar, porque metales hai moitos e non todos son de ferro. Entón, o ferro venlle ben, se é hierro, óxido de hierro, si, cando vamos comprar é quelato de ferro, quelato de ferro xa é como preparado para que as plantas o podan asumir. As plantas ti, non como, por exemplo, o truco este que hai de plantar, de poñerlle clavos, puntas de ferro clavadas no chan. Os árboles a iso non lle van a facer nada, non saben como tomalo, como comelo. Pero realmente, cando ese ferro se empeza a degradar e se oxida e se diluye ca terra e os organismos, os microorganismos o transforman, é cando as plantas o poden asumir. E comen hierro, o sea, aí é cando sí comen hierro. Que máis? Pero, bueno, eso, que o ferro está ben, pero non todo o ferro, que non sea con aleacións raras. Hola, buenas, chego tarde. Non chegas tarde, Margarita, chegastes ben. Boas noites desde Lousame, moi boa noite. Ana Castro, moi ben vida.
Ola, Nusca, como podar os pementos para deixar para o ano que ven? Gracias. Mira, Ángeles, eu aquí unhas pinceladas, pero teño un vídeo especial para explicar isto, porque eu teño, en concreto, 2 plantas de pimentos que eu penso que teñen, non sei, pero 18 anos ben, máis de 15 fijo, porque son plantas de pimentos que xa me deron cando xa eran grandes, pero xa tiñan como uns 10 anos, era unha segunda dada porque xa llos deran tamén a esa persona. Quero dicir, os pimentos para podalos, primeiro hai que esperar, porque os pimentos agora ainda están dando, e dependendo cal sea o tipo de pimento, se son, por exemplo, guindillas ou así, hai que esperar a que maduren mellor na planta, para que teñan o picor ben, que teñan o picante ben. Temos algunha, María Paseiro, sí, temos algunha, pero xa estou eu bloqueando, non te preocupes. Que estaba dicindo? O dos pimentos. Ángeles, busca o vídeo, porque hai un vídeo de podar os pimentos, e se non o encontras, fálame por chat de Facebook ou de Instagram, disme, Nusca, son a que estaba buscando o vídeo de como podar os pimentos. Eu mando o enlace directamente, porque aquí non o podo mandar, creo que non o podo mandar, pero se pudera mandarcho, mandábacho ahora mismo. Pero se me falas por un chat de Facebook ou de Instagram, xa eu che mando o enlace e miras o vídeo mellor de como podalo, pero bueno, de momento é moi cedo, hai que esperar a que os pimentos maduren na planta e despois empezar a podalo e poñela a resguardo, porque no inverno os pimentos tampouco non lle vai a sentar nada ben. Mirad unha cousa, e ide falando vos algo tamén, porque eu xa falei moitísimo, e ide falando vos algo para eu poder tomar a miña infusión. Moi buenas noches, Nusca, acabo de llegar un pouco tarde. Non chegas tarde, Conchi? Chegas a tempo. Hola, tengo un limonero, 10 años, apenas da limones. Este año solo ha dado 2. ¿Por qué puede ser? A ver, facer un diagnóstico solo con eses datos é tirar campanas al vuelo. O sea, si alguén con eses pouquiños datos, Eva García, che pode dar un diagnóstico, estáche mentindo. Porque pode ser por tantas cousas, pero bueno, voume decantar por dar, sí, varios, sí, Bet, ya veo, pero bueno, xa vou quitando algún, creo que algún xa quitín. Bueno, pois eso, vamos ao que vamos. Ás veces, Eva todo... Parece que nos olvidamos un pouco de que os frutales son unhas plantas que, como están ben aí, están vigorosas e viven moitos anos, parece que nos olvidamos de que as hai que fertilizar. E os árboles, con maior incidencia, hainos que fertilizar máis que un pimento que unha lechuga. Pero, sin embargo, non sei por que a xente tende a facer... teño que fertilizar a terra que teño que plantar pimentos, ou teño que coller abono porque quero empezar a preparar a terra porque xa hai que plantar os tomates, os pimentos e as berenjenas. E, sin embargo, temos un limoeiro, un masanceiro ali desde hai 10 anos e non lle facemos caso, non o fertilizamos, e iso é un tremendo error. O sea, ese é un dos peores errores que podemos cometer cos frutales, porque parece que nos olvidamos deles. Os frutales, como a calquera outra planta que plantemos de temporada, como tomates, como pimentos, como lechugas, como repolos, hainos que fertilizar. E cando hai que fertilizalos? Pois mira, normalmente na primavera. Por que na primavera? Porque están empezando a despertar do letargo do inverno. É moi importante axudarlles a que empecen como a reactivarse. Non? Entón, vamos a empezar a fertilizalos xa desde a primavera. Despois, antes de que empecen a cuajar as súas flores, cando empezan a ter as flores, non? Finales de primavera, primeiros de verán, dependendo de cal sea o frutal, porque podemos estar falando de naranxeiros, masanseiras, melocotóns ou calquera outro tipo de fruta. Cando as frutas están cuajando, o sea, cando as flores están cuajando e empezan a ter a fruta pequeniña, temos que volver a fertilizar.
e volver a botarlle un bo aporte de fertilizante. Outra cousa que sempre pasa, tendemos a que cando temos un frutal, cando temos así un frutal, vese ben? Sí, vale. E esta é a terra. A xente di, bueno, pois vou a fertilizar. E que colle? Fertiliza este lado daqui. Arredor do tronco. E xurvos que aí arredor do tronco é onde menos fertilizante é capaz a absorber os árboles. Porque aí non ten as raíces. Un árbol aquí debaixo ten unhas raíces grandes, vamos a poñerlle así solo 3, ten unhas raíces grandes que non absorben nutrientes. As raíces grandes o que fan, que son as que están debaixo do tronco xusto, o que fan é afianzar a planta ao chan, ao suelo. Canto máis grande sexa o árbol, máis grandes van a ser as raíces de afianzarse ao chan para poder soportar temporales, vento, chuvias, riadas, o que sexa. Pero son as raíces estas. Si fertilizamos arredor do tronco, non conseguimos nada, porque as raíces que absorben os nutrientes van a buscarse a vida expandíndose como mínimo, mirad o que vos digo, como mínimo, a altura que ten, o sea, o ancho que teña o árbol na parte de arriba, nas follas, nas ramas da parte de arriba, máis ou menos en liña recta, é donde ten as raíces que absorben os nutrientes, que son as raíces máis pequeniñas, que son como unhas raíces como venas. Esas son as que van a absorber os nutrientes. Se nós regamos, o sea, que dicimos, ai, que seco está o chan, vou regar o frutal, e lle damos ca manqueira aquí, non facemos nada, porque o árbol onde ten as raíces para absorber a agua e os nutrientes está ao largo da copa. Entón, os frutales hainos que fertilizar, hainos que regar na primavera e no verán se non chove na vosa zona e se o sitio é moi seco, hainos que regar cando están cuajando as flores, porque se teñen carencia de agua e de nutrientes, non van a ter un bo cuaje, non van a ter unhas boas flores, van a salir uns frutos pequenos e débiles. Entón, hainos que fertilizar polo menos 2 veces ao ano. Olvidadevos de fertilizar no inverno. Un frutal no inverno, a non ser que sexa un frutal que dea fruta no inverno. Se tendes algún tipo de kiwi ou de aguacate que dea no inverno, ou de figueira que vos dea fruto no inverno, bueno, paso. Pero normalmente a fruta toda de temporada estival, que é primavera e verán, hainos que fertilizar antes de que empecen a cuajar as flores e os frutos. Así que ás veces olvidámonos deso e é super importante. E usamos unha rica limonada con menta. A menta pa a limonada que dalle moi guai, Por que lle daban cal aos frutales? Eso facían os meus pais. Porque, a ver, o cal nos frutales eu penso que se usa máis no sur de España, onde hai un terreno máis seco, porque para tratar algún tipo de hongos que aquí pode ser que empecen a proliferar, pero de momento eu penso que aquí non hai tanto problema, por iso aquí non se facía tanto. Sí que se fai, pero é máis ben como unha, non sei, unha costumbre de onde vas Juan, onde vas Tolo, onde van todos. Pero é máis ben para previr algún tipo de fungos, e máis dicíase que era para tratar cando os frutales agrietaban un pouquiño a súa corteza tamén, que aquí tampouco non temos tanto problema dese tipo de fungo, por iso non se usa tanto aquí o cal agrícola, que alá tamén hasta lle botan na terra, non? Como tratamento fungicida para tratar os fungos que hai na terra, non xa nos árboles frutales, digo, na terra. Era para iso. A min cómenme as follas do rosal. Leche humus de lombriz, non sei se necesita algo máis. As árboles con cal, píntanas para previr fungos casi sempre,
Non vexas o mal que fixo este vento. Tamén aquí fixo bastante, Vas ter que aumentar a media hora. Media hora do directo porque somos moitos. Bueno, a ver, que poida ser esa mosca verde que tiña este ano en toda a cosecha e comía todas as follas da plantación. Non fun capaz de sacala. Carlos, cando sea así, mándame unha foto, porque unha mosca verde, ti podes chamar unha mosca e ao mellor, ao final, é unha cucaracha. Unha mosca verde, mellor é unha foto, porque non sei o que me estás dicindo. Quero hacer un jardín exterior de suculentas. Bien. E como sé que a ti te gusta mucho, pregunta importante, ¿le meto malla Sí. Le metes malla antihierba, Susana, y te voy a explicar por qué. Mira, Susana, ¿de dónde eres? A todo esto, porque es importante saberlo. Pero bueno, ¿de dónde eres? Más bien porque si de dónde eres hay heladas, hacer un jardín de suculentas en el exterior, en el invierno se van a morir. Pero, ¿por qué poner malla antihierbas nos bancales de suculentas? Si queres facer un jardín exclusivamente solo de suculentas, por que poñer malla antihierbas? Porque sempre de Pedroso, vale, Narón, vale, heladas hai, pero ten un rincón debajo de los camelios, perfecto. Susana, de todas formas, podes facelo igual, e cando chega o inverno, compoñer unhas varillas de ferro e unha malla, que hai unhas mallas que é como unha tela térmica para cultivos, que é económica, vale moi pouquiño. Se a compras xa en paquete, igual xa un pouquiño máis cara, pero haina a vender en sitios como agrarias, tiendas agrarias, que a venden por metro. Se xa venden por metro, creo que é a 20 ou a 30 céntimos o metro cuadrado, o sea, que é moi barata. E podela cubrir. É unha malla que deixa pasar, transpira, deixa pasar o aire, deixa pasar a luz, toda a luz solar, non lle evita nada de luz, a humedad. E, sin embargo, evita as chuvias fuertes e, sobre todo, as heladas, e dalle como un caloriño. Eu uso a moito para facer os sementeiros de inverno, con mallas destas antiterras. Teño algún vídeo, pero, bueno, vámonos co que corteza encima de la malla. No, porque vouche dicir, Susana, non todas as suculentas soportan a corteza. Isto vai para todo o mundo. Eu sei que é moi bonito poñer corteza de pino cando faz un arreglo, cando faz un bancal, cando faz un pequeno hueco onde hai unhas plantiñas e tal, poñerlle corteza de pino. Eu sei que queda moi bonito, pero teste que asegurar de que as plantas que plantas van a soportar unha acidez na terra que lles vai a ben. Porque a corteza de pino é ácida. Tan pronto como lle botas, pois non pasa nada, pero esa corteza co tempo vai a ir descompoñendo e vai a aumentar a acidez da terra. E a acidez na terra, que xa aquí en Galicia, en toda a parte esta de costeira, en toda a parte costeira temos unha terra ácida, xa por naturaleza. Polas chuvias, polo drenaje da agua, bueno, por outros motivos geográficos. As suculentas non lle van ben que sea moi ácida a terra. Algún así, que non lle importa, pero non moi ácida, o sea, máis ben neutra. E moitas plantas, eu sei que plantades plantas e poñedeslle para adornar a corteza de pino, porque ademais é moi económica, queda moi bonito, pero tende en conta sempre o que vades a plantar. E mirade información. Non tendes que sabelo todo de memoria. Colledes o teléfono non sei, que queres plantar unha azalea, por exemplo, e queres botar a corteza de pino, pois preguntas, la azalea quere un terreno ácido ou básico, ou alcalino, non? Porque senón despois vai a morrer a planta e non vas a sabelo por que foi. E vamos a ver, por iso para min é importante que me mandedes fotos, porque ás veces eu vexo a foto e digo, é que o problema xa sei cal, pois ao mellor é ese, de haberlle botado corteza. E vou a contestar a Susana que lle estaba falando de por que poñer a malla antihierba por debaixo dun bancal
De suculentas estou falando, porque as suculentas, en moitas ocasións, a inmensa maioría de suculentas, a súa raíz é moi pequena, é delicadiña, o sea, pode ser unha suculenta así de grande e ter unha raíz así de chiquitina, con moi pouquiñas raíces. Entonces, que pasa? Que ti vas a poñer un mosaico todo de suculentas precioso, vas a pasar un traballo importante, vas a emplear cartos, porque as suculentas baratas non son, despois podelas reproducir, pero baratas non son. Eu compro a malla esa nos Agros en Redondela e váleme un 30 o metro cuadrado, Celi. Cara, Se che digo que carísima. Porque eu comprei na 30 céntimos o metro cuadrado. O metro e medio cuadrado, o sea, a tira tiña un metro e medio e medindo un metro 30 por un par de euros trouxen, non sei, 4 ou 5 metros. O sea, que é barata, é un 30. Pero que non é unha malla que se a ver, vai a romper porque é moi delicada, pero tamén é unha malla que podes reutilizar anos, moitos anos, porque non se estropea tan fácil. Tela que coidar, pero non se estropea tan fácil. Entón, o da malla antiarba, que lle estaba dicindo aquí a Susana, foiseme a pinza. Claro, pasaste moito tempo poñendo ese mosaico de suculentas que teñen unha raíz moi pequeniña que por anos que pasen a súa raíz non vai a ser nunca grande como para agarrarse ben ao chan. De repente, unha toupeira, unha toupa, como se chama en castellano? Bichos que viven debaixo da terra, pode ser ratos, furóns, que non sei como se chama en castellano os furóns. Tampouco. Pero, bueno, seres roedores que viven debaixo da terra, que traballan facendo galerías debaixo da terra. E resulta que che pasa unha toupeira por ali facendo unha galería e desenterrache todas as suculentas, quedanche todas flotando no aire e destrajan todo, porque a suculenta ten tan pouquiña raíz que como lle ande un rato, unha toupeira, unha que chas vai a mover, vai chas a enterrar, vai chas a encher de terra. Entón, todo isto valo a topo, iso, gracias, topillos. Topos. E como se chaman os furóns? Porque o furón é diferente, nin é rato de campo, nin é rata, nin é toupa. Musarañas, gracias, Xavier, gracias. As musarañas, que tamén, a musaraña non é que sea unha gran excavadora, pero aproveita as galerías que fan os topos. Entón, pois, eso, vaiche a desenterrar as suculentas. Entón, eu teño xa algúns vídeos de como facer os bancales de suculentas. En todas poño mallas, porque xa aprendín de errores que cometín, de confiar en que, bueno, que os ratos non me van a vir, pero sí que veñen tarde ou temprano, van a ir por ali a escavar. Entón, preparamos. Non sei que Vos vedesme ben, porque me acaba de avisar isto que deixou de funcionar non sei que. Pero, bueno, se me vedes, pois xa está. O loureiro prende de esquejes, eu lo plantei así, sí. O loureiro, non sei quen preguntou algo de esquejes, por favor, dadelle os dedos para arriba. Pero o loureiro prende. De esqueje é máis complicado, pero das sementes que bota estas negras, que son como se foran aceitunas negras, prende genial. E se te vas a debaixo de un loureiro, pois agora xa pode empezar a ver, hai loureiriños así de pequenos que naceron das sementes que tirou o loureiro. O sea, é moi fácil plantar loureiros, laurel en castellano. Entón, o que preguntaba a amiga das suculentas, sí, malla antierba. Eu son anti-mallas antierba, para poñer en certos sitios, pero reconoso que nos bancales das suculentas é moi importante, porque senón non che perdura no tempo. Vale, se ve bien, vale, Susana, gracias. Vexo te oíte perfectamente, genial. Malla geotextil. Pois non sei se se chama así, Rubén, gracias, pero é como unha malla blanca, opaca, que non é transparente, é como opaca, é como unha tela de algodón, unha cousa así, non pesa nada, é moi lixeiriña, entón, genial.
E para plantar puerros, non, Susana, sin malla. Todo o demais sin malla. Eu a malla só a recomendo para suculentas. Para suculentas, sí, incluso, mira, teño algún bancal de suculentas, que, o sea, un jardín de suculentas exclusivamente de suculentas, e, sin embargo, teño un carballo en castellano, en fin, non, como se di? A ver, aquí a xente toda, como se di carballo en castellano? Ide poñendo aí. Bueno, pois teño un carballo no medio da non é a térmica, claro, xa me parecía a min. Roble, gracias. Dios, que atenta está aquí a xente, Dios mío. Gracias. Ana López acaba de entrar. Hola, Ana López, benvida. O sea, entras para despedirte, porque normalmente votamos aquí unha hora. Roble, Nusca, gracias, Conchi, María, Marisol, gracias, Chelo. Bueno, pois eso. Ana, que acaba de entrar, entramos ás 8. Despois, cando veño o inverno, igual cambiamos un pouquiño para antes, pero de 8 a 9. Vou a contestar a pregunta que estaba, que teño o meu bancal de suculentas, que aconsello poñer malla antierva solo para evitar topos, non para evitar ervas, sino para evitar os topos e os ratos, que non che movan as suculentas, porque é un traballo moi delicado, é como facer arte. O sea, facer un bancal de suculentas para mí é como facer un cuadro. Cando pinto un cuadro, pinto coa mesma arte, porque tens que diseñar, buscar colores, o sea, que leva traballo, entón hai que proteger o traballo todo o que se poda. E o que fago teñendo deixame quitar daqui esta. Puxen igual a malla antierva no meu bancal este de suculentas que vos digo que teña un roble, ou sea, un carballo, e puxen a malla antierva, e o que fixen foi facer un corte e evitar o tronco do roble, pero puxen a malla igual antierva, ou sea, só lle fixen un corte para abrasar o tronco do roble, e despois en cima así, botinlle a terriña e tal, desde Cartaluña, un bico, señora gallega, máis tremoada, non sei o que significa. Bueno, Ana, míralo mañán outra vez, que sempre é interesante. Sí, Ana, volvelo a mirar outra vez, ainda que eu penso que eu se falín moito e contestín a poucas preguntas, pero contestín, non sei, preguntas interesantes, pero os topos non levantan a malla. Mira, Emilia, é que tes que mirar o meu vídeo de como fago eu. Eu ainda vou un pasiño máis alá. Non sempre en todos os bancales de suculentas que teño, pero un vídeo dos que teño de como facer bancales de suculentas, poño, o sea, saco terra dese bancal para facer como profundidade, saco para outros sitios, a poño ben aplastada, poño unha capa interesante de gravilla, de gravilla gorda, que son como pedras rotas en cachiños pequenos, unha boa capiña, e isto que fai, que se veñen os topos por aquí e fan unha galería e empezan a cavar, vanlle a caer pedras na galería, entón van sair máis profundo. Entón, esa malla, esa capa como de grava, ben genial. En riba da grava é onde poño a malla, por se acaso, e pois a terra. O sea que, a ver, neste caso, porque os bancales de suculentas son unha cousa moi delicada e dá moito traballo. E aparte que, bueno, a min non me doi tanto se me morren os pimentos, mira, os tomates, porque as suculentas dan moito traballo. E máis é o que vos digo, eu fago con moita dedicación e fago como se fora unha obra de arte, entón quero a coidar ao máximo. Entón o que fago é iso. Saco terra, fago profundidade, poñolle unha capa de gravilla ou de grava, ou así de pedras, despois encima a malla, e aí así xa non che van a ir nunca ningún tipo de roedores, nin de topos, nin de musarañas, non vai ningún tipo de bicho. Miñas xentiñas, esas son as 9, que lindo tener topitos, me gustan esos animalitos. Pero por acá non hai, por aquí hai muchísimos, Gracia, muchísimos. Ana di, sí, miro despois, pero facíame ilusión estar no directo. Moi ben, Aniña, pois unha aperta tamén para ti. Bueno, pois eu te daría todos os que tenho. Eu tamén, Gracia, tamén che daría. Bueno, todos non, porque tampouco,
a ver, fai falta vida en todos os sitios, e debaixo da terra tamén. Entón, bueno, nada, Alex, nada, non lle fagades caso se hai así algún que entra así, que é normal, pero non hai millor desprecio que non facer aprecio, así que deixamos quedar. Escoitamos na radio xoves. Celi, vale, voume despedir, pero antes de nada, quero vos dar as gracias a todas as persoas que os jueves, como sabedes, estou na radio, no programa A Tarde da Radio Gallega, e podedes mandar as vosas preguntas desde calquera parte do mundo. O sea, eu sei que por aquí Gracia, que está no outro lado do mundo, podedes mandarme mensajes, preguntas ou o que queirades a Radio Gallega, e os jueves vounas a contestar ali. Pero quería vos dar as gracias especialmente a todas as persoas que mandades, porque é moi bonito chegar a un sitio e sentirse apreciada, sentirse querida, sentir que o que vas facer hai a xente que lle interesa e que lle gusta. Entón, iso gustame moitísimo. Entón, cada vez que chego ali á radio, dime, temos 500 mensajes, e que guai! A ver se me amplían o tempo de... Susana vai estudiar os vídeos de suculentas, así que se calquera dúda, búscame nun chat de Insta ou de Facebook, que eu mandoche os vídeos directamente, mandoche os enlaces, non teño problema. Nada, que na radio estou moi feliz de chegar e ver que mola o programa, seguirei poñéndovos os vídeos dos programas da radio, e non vos preocupedes que eu xa sei que este mes non subín ningún vídeo, digamos, da horta, aos que vos teño xa acostumbradas con consellos da horta e tal, non? Pero vou a retomar, o sea, xa estou aquí outra vez, tuve unhas cousas que me tuveron ocupada na miña vida personal, pero agora xa estou aquí e vou a empezar a subirvos a vídeos da horta, que ademais teño un montón de cousas que vos enseñar en esta temporada. Así que, nada, sigo esperando polos vosos mensajes de audio, mensajes de WhatsApp, o WhatsApp da radio. Non dudedes en mandarme fotos se é que tendes que enseñarme algo, porque desde a radio fan máis chegar o día antes ou así, se mandades o mensaje o día antes. Entonces, pois non dudedes se tendes que enseñarme unha foto, porque me van a facer chegar, ou a chegar ali ao programa xa me enseñan a foto. Mira, mandaronme esta foto e pregúntame tal cousa. Moitísimas gracias, miña querida xentiña. Sube máis recetas tradicionales. Agora no inverno, Ivette, teño pensado facer casi máis recetas que vídeos da horta, porque vai a chover moito, vai a facer temporales e gravar fora vai a facer máis difícil. Por iso o das recetas é máis agora para a partir da hora do inverno. Como podo entrar en tu WhatsApp? É o WhatsApp da Radio Gallega, María Martínez, Radio Gallega, programa da tarde. Eu penso que xa teño deixado por aquí o teléfono. Ai, Dios mío. A ver, tes bolígrafo? Se tes bolígrafo, eu creo que o tiña por aquí escrito nunha destas libretas, daquel día que o escribín do revés, depois escribín o do dereito. Aquí está. A ver, aí está. Está escrito do revés e do dereito, porque aquel día, pois, pensín que o leía desde o revés, pero pon 627-751962. Este número de teléfono é non chamedes, porque non vos van a coller. É só para deixar WhatsApps, mensajes de voz ou fotos, ou así, cas vosas preguntas a Radio Gallega. Un bicazo para Lolo, ello de dar. E a que hora, Mari Carmen? Pois, mira, sede a partir das 4:30, os jueves, en directo, pero podes mandar un mensaje calquera día da semana. Ou se che ven ben, que a min se mo farán chegar. Pero, con poñeres que é para Nusca, xa está. Pero o jueves, a partir das 4:30, o que é seguro é que acabo ás 5 da tarde, porque ás 5 entran as noticias e teñen que ser moi puntuales co de dar as noticias. Entón é
desde as 4:30, cando me podan dar paso, porque eu estou ali xa, pero cando me podan dar paso, entre 4:30 e 5 da tarde, todos os jueves. Así que non me dá tempo a nada máis. Celia está aí recordando agora, moitísimas gracias, moitísimas gracias. Un bicazo tamén para vos, mira que miña querida xentiña. Xavier, moi boa tarde, moitísimas gracias por estares aquí, Dios mío, unha hora inteira. Como vos digo sempre, miña querida xentiña, non me queda máis que mandarvos un abrazo para todo o mundo e dicirvos coidádevos, portádevos ben e, sobre todo, sede moi felices. Ser feliz é unha actitud. Eso, hai que poñer énfasis e forza en ser moi felices. Moi boa tarde de